Ola, que tal, señores? Moi bons días, benvidos a este espazo electoral da Televisión de Galicia para as vindeiras eleccións municipais á Alcaldía de Lugo do 22 de maio. Hoxe, co candidato do Bloque Nacionalista Galego, Antón Bau, vicepresidente da Diputación de Lugo, debuta como candidato na Alcaldía da Cidade da Muralla. Señor Bau, moi bons días. Hola, moi bons días. Señor Bau, que balance fai o Bloque Nacionalista Galego desta legislatura que se remata? Foi un mandato no que Lugo perdeu oportunidades en temas clave para o seu futuro, nas conexións ferroviarias e viarias, ou seja, en materia de infraestructuras, un mandato no que se impuxo un modelo urbanístico que aprobaron o Partido Popular e o Partido Socialista que creemos que non é beneficioso para Lugo, un mandato no que Lugo retrocedeu nun tema importante e que os luceses senten como conflitivo, que é o tráfico en Lugo, que se convertiu nun tráfico caótico, e fundamentalmente un mandato no que, froito das políticas do Partido Popular, o número de parados en Lugo aumentou a niveis altísimos con respecto ao resto do Estado. Señor Bau, de cara ao vindeiro 22 de maio, estaría o Bloque Nacionalista Galego disposto a que gobernara a lista máis votada? Nós xa expuxemos aos lucenses claramente que o Bloque Nacionalista Galego o que está disposto é a dialogar para que Lugo teña o goberno máis forte posible e que en base ao noso proxecto político, a un proxecto político de futuro para os lucenses, dialogaremos para que ese goberno sexa posible. Pero o Bloque Nacionalista Galego non lle preocupa, como o señor Feijóo cando veu a Lugo, a lista máis votada. A lista máis votada ao Bloque Nacionalista Galego preocúpalle a lista do paro, que é o que debería preocupar tamén o Partido Popular e o señor Feijóo se fosen políticos responsables. E cales harían as políticas de emprego do BNG? Lugo ten un importante potencial e aínda non sendo o Concello o que ten as competencias definitivas en emprego, sí que existen oportunidades e posibilidades. Nos propoñemos que nos polígonos industriais de Lugo, o Ceao ou as Gándaras se poñan en marcha naves en aluguer para que novos emprendedores poidan iniciar a súa andaina empresarial ou aproveitar un potencial importante como é a zona rural lucense, onde se poden desenvolver proxectos para a creación de empresas de transformación de produtos propios ou da propia madeira, que servirían tamén, polo tanto, para crear novo tecido empresarial e, polo tanto, tamén para crear emprego en Lugo. Vostedes, señor Bau, foron a única forza política que non apoiaron o Pexón para a cidade de Lugo. Que os separa de populares e socialistas? Pois, evidentemente, un modelo urbanístico completamente diferente ao que defenderon e aprobaron o Partido Popular e o Partido Socialista. O noso modelo urbanístico non é o deles. O deles está exemplificado claramente na construcción dunhas torres nas costas do parque, das que ambos os dous son responsables en distintas etapas no goberno de Lugo. Ese é un modelo urbanístico completamente diferente. Nós apostamos por un modelo sustentable, un modelo de recuperación dos barrios, un modelo que dé a continuidade ás zonas verdes en Lugo, un modelo que defenda o interese público e non o interese privado. E cales son as propostas de futuro do Bloque Nacionalista Galego? Pois fundamentalmente, como dicía antes, intentar por todos os medios dende o Concello frear o número de desempregados en Lugo, conseguir frear ese drama do paro que hoxe teñen moitos lucenses, poñer todas as iniciativas posibles, crear máis atención social, máis benestar social. Nos propoñemos que no antigo hospital do barrio de residencia, do Hospital Xeral, se construa un hospital para a terceira idade, para as persoas maiores, porque son colectivos os que hai que cuidar moito en Lugo. Nos propoñemos e impulsamos a recuperación do río Miño como un símbolo importantísimo tamén do que é nesa magnífica materia prima que ten o Concello de Lugo, que é o seu entorno natural. Nós defendemos os traballadores, os pensionistas, os funcionarios aos que lle recortaron os salarios. Fixemos políticas alternativas e diferenciadas e por iso cremos que os traballadores, os pensionistas, os funcionarios só poden confiar hoxe en día nunha forza política en Lugo, que é o Bloque Nacionalista Galego, que sempre estivo ao seu lado, defendendo os seus intereses e, polo tanto, todos aqueles que se sintan lucenses, galegos e de esquerdas, hoxe en día deben depositar a súa confianza, deben depositar o seu voto no Bloque Nacionalista Galego, porque somos os que defendimos e defenderemos sempre o seu interese, como estivemos ao lado sempre nos lucenses en materia urbanística, en materia de tráfico.